A nosa comarca nos últimos anos, por desgraza, está sendo noticia pola sucesión de peches de industrias. E entre as moitas causas deste problema, unha causa importante é que no seu momento se apostou por facer da Coruña, da súa comarca, unha cidade de servizos. Cando en todos os países desenvolvidos do mundo, o sector servizos susténtase precisamente na existencia dun sector industrial potente, innovador, que aporte valor engadido á actividade económica. E a pandemia e as súas consecuencias económicas está poñendo aínda máis de manifesto as debilidades dunha cidade volcada exclusivamente no sector servizos, que é o que máis está padecendo esta situación. Por iso, a criterio do BNG, alén de dar resposta inmediata aos sectores económicos que máis están sufrindo as consecuencias desta situación, é necesario tamén repensar o modelo económico de futuro para a nosa comarca, apostando pola industria, apostando polo coñecemento, pola innovación, pola diversificación do noso tecido productivo. Por iso, no vindeiro pleno do Concello da Coruña, imos propoñer que se constitúa un Consello Económico e Social concebido como un marco de diálogo permanente do Concello da Coruña cos axentes sociais, con outras institucións, para impulsar o desenvolvemento económico da comarca e poñer en marcha un plan con este fin. Un plan que ten que apostar pola diversificación económica, que ten que apostar pola innovación, que ten que apostar, en definitiva, por asentar os pilares da Coruña do futuro que queremos.